Bueno, pois como ben dixo Paula, un pouco pois a finalidade da imaxe do programa, o que pretendemos con ele é recoller todas esas ideas e obxectivos que pretendemos acadar unha vez realizado este programa, non? Cero edicións, pretendemos que impacte na mocidade, na mocidade e toda a poboación que vai dirixido este programa. Co hashtag, porque vamos a estar nas redes sociais, moi demandadas e utilizadas por parte da xuventude, entón, por eso, leva o hashtag, que sobre todo, que reflexe esas ideas e obxectivos que pretendemos acadar, como é fomentar un estilo de vida saudable, non? Mediante a formación, a sensibilización en temas de prevención de adicións. En canto ás actividades, as actividades que vamos a realizar, é dicir, non nos vamos a centrar solamente nunha idade en concreto, nin nunha poboación en concreto, senón que vamos a dirixirnos á mocidade, pero dende idades temperás, como pode ser dende sexto de primaria ata educación secundaria, bacharelato, ciclos e tamén no seu contexto familiar, social, de ocio, etc. Neste sentido, vamos a realizar obradoiros, charlas, talleres eminentemente prácticos, dinámicos, e tamén para no ámbito familiar vamos a realizar xornadas de información, sensibilización e, un pouco de un punto de reflexión, non? Tamén para os profesorados vamos a realizar actividades de formación e prevención, un punto de información tamén para eles, para resolver todas esas dúbidas a través do equipo de profesionais que vamos a ter traballando neste programa, non? Un pouco por encima, así vamos, obradoiros específicos, eu son eu, un punto de información. Tamén vamos a realizar unhas accións de reforzo social que van a consistir na creación de mediadores que vai a través dos mozos e mozas que participen nestas xornadas, pois vamos a traballar con eles, vamos a realizar sesións informativas e tamén vamos a levar a cabo como acción de reforzo social o programa Radio Educadora. O que pretendemos é poñernos en contacto cas radios municipais existentes nos diferentes concellos da provincia da Coruña e colaborar, ou que eles colaboran con nós en sesións informativas semanais onde vamos a falar do que vamos a facer, dos programas que se van, das charlas